Bueno, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal do mes de maio, sendo as 9:05. Vamos, por tanto, ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede da última acta da sesión de 20 de marzo de 2025. Non sei se hai algo que irades dicir. Nada, por el Grupo Popular, Partido Socialista, a nova. Nada. Vale. Procedemos á votación. Votos a favor. Sería aprobada por 10 concelleiros. Vale, pasamos ao segundo punto da orde do día, que sería a aprobación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola utilización dos campos de fútbol municipais, Campo de Fútbol da Tilleira, Juan Bellato, pertencentes ao dominio público local para unha finalidade lucrativa. Bueno, como explicamos na comisión informativa, temos unha ordenanza moi sencilla para que poidan ser utilizados por empresas que cando o interés municipal o permita, lógicamente contra o pago dunha tasa, pois para utilizar estas dúas infraestructuras deportivas que estaban fora do que é a ordenanza de instalacións deportivas que hai en vigor e que merece unha, bueno, probablemente repensada e achegada tamén ao ano 2025 para que, bueno, para que sea, digamos, para que se corresponda cos usos e cos novas realidades e tamén cos precios que hai establecidos para actividades e para a súa utilización. Bueno, hai unha proposta de xente local que quere facer un uso destas instalacións no verán. Entendemos que é compatible, pero debemos de dotarnos dunha norma que nos permita, pois, ter garantías para poder deixar estas infraestructuras. Comentábase, eu creo que acertadamente, se o dixamos por parte do Partido Popular, que se podía, digamos, reflexar un pouco ese interés ou esa responsabilidade que tiña que haber detrás do proceso nocturno comentado. Entonces, como comprometemos, nos pensamos de añadir no artículo número 10, que é o artículo que fala das normas de aplicación, deixar o punto primeiro que hai establecido ahora mismo como 10.1, poñer un 10.2 coa seguinte literatura, que sería a utilización de uso destas instalacións deportivas en entidades privadas será concedida de xeito motivado en base ao interese do evento para o Concello de Valdura ou os seus habitantes e sempre que non interfiran coa actividade habitual das instalacións, co seu mantemento ou co seu cuidado. É un 10.3 con que as actividades a realizar asegurarán en todo momento o estado das instalacións, consideraránse responsables directos dos posibles danos ou prexuízos dos terceiros aos que se lle autorice o uso. Entón, propoñemos esas, bueno, añadir eses dous párrafos logo de estudiar. Un pouco é unha ordenanza sinxela, se digo que probablemente teñamos que repensar un pouco todo o que son as instalacións deportivas para axustalo, pero, bueno, isto é para un pouco para tamén dar unha resposta que é o que tamén nos interesa agora. Dou o turno de palabra ao Partido Popular. Ben, eses cambios que propón son en base ao que solicitamos xa outro día, é dicir, parece-nos lógico que o Concello teña capacidade para poder determinar se unha actividade ou non é compatible cas propias características da instalación e, por lo tanto, pois, a norma debe permitir eso, escoller que actividades son de interese e que garantan, sobre todo, a boa conservación e, co último artículo que usted nombra, xa se está dicindo que son responsables do tal. Non se podíase propoñer tamén a Constitución non aval, pero, bueno, é unha primeira norma e, en base a iso, verase como vai funcionando. O que sí, cabe indicar, non sei se hai que repensar un pouco a tarifa. Estamos falando de empresas, bueno, fai referencia a todo tipo de empresas, porque diga hai unha proposta local, non a conocemos, pero o cálculo que se fai de tarifa, porque o informe da técnica municipal fai referencia ao campo de fútbol da Tilleira, é ben certo que hai moita diferencia entre un campo e outro. Sí, o seu propio mantemento do cesto natural, totalmente. Se recollemos as facturas que, bueno, o Concello ten ao largo do ano, esta tarifa sería irrisoria
É dicir, como non conocemos a actividade que se vai a realizar, tampouco sabemos como vai a afectar. Pero claro, só o uso do tapete natural implica que este coste non é axustado bueno, non é axustado porque xa non se calculou, é dicir, calculou só con unha valoración económica do campo de fútbol das Lilleiras de 124.000 euros, tanto pouco é real, porque fai pouco acabamos de meter un tapete que costou 175. Entón, o lógico sería actualizar ese valor e calcular unha tarifa un pouco máis ajustada á realidade. Unha, porque estamos falando de fins lucrativos, é dicir, se pasa de llevo, se precio, se bonifica ao 100%, co cal, se ben é certo que eu creo que a tarifa había que reconsiderar, xa digo, descoñecemos a actividade, pero poñer igual os dous campos é un erro, porque, lógicamente, o tapete, calquera uso que se lle dé, se chove, o campo tampouco ten os drenaxes como ten que estar, e calquera uso que se lle dé vai costar moito máis o arreglo que esta tarifa. Vai ser un uso puntual, está proposto, de un par de semanas no verán, de unhas escolas de tecnificación para pouca xente, porque non vai ter moito. En todo caso, sí que, obviamente, dentro do que as xestións das instalacións deportivas, que, como todos sabemos, teñen moito coste, é un control e dedicación moi importante, ben por tanto traballadores municipales como por empresas externas, obviamente, a súa utilización vai estar sempre condicionada a que o campo, concretamente o de arriba, que é o máis problemático, reúna as condicións e poida ter o mantenimento que ten que ter, sobre todo nestas épocas do verán tamén, que cando o campo descansa se pode facer determinados traballos nele. Pode concordar un pouco no tema do precio, o informe da taxa. Hai un informe técnico do que hai unhas referencias para certo, desde logo, que o mantemento dun campo non se parece ao do outro, unha evidente. Non, claro, a pesar do informe recolle un valor que todos conhecemos porque o propio Concello acaba de invertir. Sí, parte dun valor catastral, non me equivoco, o informe. O valor non está actualizado, por tanto. A nova? Ben, como dixemos na comisión, trátase de facer algo provisional para dar entrada a esas tipos de actividades que non estaba recollida na normativa anterior. Eu creo que hai que replantear a normativa inteira, hai que actualizar os precios, hai que cubrir os gastos e o político, pero dado que é unha cousa puntual e como ahora mesmo si é difícil dar unha resposta con a normativa actualizada e con todos os informes necesarios para fazer unha nova, pois admitimos esta especie de transición e pensando que hai que dar unha volta a eso. Algo máis que añadir? Non, concordamos. Añadimos entonces estes puntos tal como os mencionei para que se reflexe despois na ata. Votos a favor desta ordenanza. Bueno, pues quedaría aprobada pola unanimidade dos 10 concelleiros presentes. Pasamos, polo tanto, ao punto da acción de contas. Neste caso, teremos a liquidación do orzamento do ano 2024. Chega un poquinho máis tarde que o ano pasado, se non me equivoco, fechouse en abril o ano pasado, finais de marzo. Bueno, son os datos que xa sabedes que son datos económicos que tedes á vosa disposición cargados desde que está convocado o pleno. Simplemente, primeiramente, poñer en valor o traballo dos servicios económicos por desarrollar este tipo de documentación que nos impide dedicarnos a outras cousas que tamén serían moi importantes, pero que temos que cumprir obviamente coa normativa e dar estas contas para trasladar tanto aquí ao Pleno como ao Ministerio de Facenda. Destacar un par de datos. Temos un remanente de tesorería para gastos xerais de 2.259.132,82 euros, o cal fala dunha situación económica do Concello, desde o meu punto de vista, moi positiva, sobre todo se nos comparamos
con concellos da Redonda, por non ir máis lonxe. Temos uns datos que son moi positivos e que nos permiten traballar con comodidade, como é que se volve a cumplir tanto coa regla de gasto como coa estabilidade orzamentaria. Sabemos que durante os anos do COVID o Goberno Central suspendiu a aplicación das regras fiscais, o cal, no caso da regla de gasto, non se entraba a facer esa valoración, e polo menos no ano 2022 e no ano 2023, que son informes que estuve contrastando, non se nos ofrece ese dato. Este ano cumplimos a regla de gasto e este ano cumplimos a estabilidade presupuestaria, que no ano 2022 non se cumplía, e no ano 2023, que foi un exercicio compartido, tampouco se cumplía, e este Concello volve a cumplir coa estabilidade presupuestaria, o cal nos permite traballar con soltura, económicamente, non ter que incluirnos nun plan económico, un plan de axuste económico, que nos conlevaría a ter que axustar nalgúnas cousas ou facer algún tipo de subidas. Eso permite-nos traballar mellor. Eu creo que fala dun uso responsable dos recursos económicos deste Concello. A deuda deste Concello tamén é un pouco inferior ao do ano pasado, a deuda viva que temos, pasa de 1.425.665,83 a 1.310.118,70. Hai que falar que esta deuda ven dos préstamos comprometidos en mandatos anteriores, probablemente incluso do mandato 15-19, os do PAI, e máis a maiores que se complementaron coa deuda, ou préstamos, que non son préstamos para a compra da Cámara Agraria da Tilleira, para a financiación da obra da Tilleira. Seguimos baixando esa deuda, son 115.000 euros menos. Entón, bueno, eu creo que son datos técnicos que reflexan unha fotografía do que foron as contas do ano 2024, que foron as contas xestionadas por este goberno. Son positivas, non se trata tampouco nin de sacar peito, porque a verdad que ao final son números, pero en todo caso estamos diante dunhas contas que nos permiten seguir traballando con normalidade e dando resposta ás veciñas e aos veciños de Val de Dubra. Simplemente unha doción de contas. Se quere destacar algo, Partido Popular. Non, é comentar, tanto o remanente, se ven a certura unha cantidade elevada, xa había un remanente superior, por tanto, disminuímos esa cantidad, pero que non é mérito do goberno, é mérito de que se ven acumulando dende atrás. E, por outra parte, si nos gustaría saber, do exercicio anterior, se hai gastos sin pagar, se hai gastos comprometidos, e se temos pendente algún reconhecimento social de crédito. Sí, despois... Porque nos dá un informe aquí de creadores por operaciones devengadas, non sei xustos... Eu tiña pensado dar esa información no apartado de preguntas, porque como tedes unha pregunta de período medio de pago... Falámoslo despois. Como queirades. É dicir, como listaba a liquidación. Sí. Como queirades. Dou a información ahora. Sí, xa estamos falando da conta. Bueno, ben, como é dación de contas, tampouco hai que deixar o debate despois para cando se traiga a aprobación da conta. Lógicamente hai que destacar que se cumple coa legalidade da toda a tramitación contable, que non é fácil, conseguiuse. Eu creo que as cifras destacan que, bueno, pois positivo en canto ás cantidades. Eu creo que tamén en canto á xestión, que fixe unha xestión acertada dos recursos, e que non se diminuíron para nada os servicios, ou creo que se aumentaron. Por tanto, desde ese aspecto, eu creo que é unha boa noticia a liquidación, e que hai que analizar despois polo miúdo cando se aprobe a conta xeral. Simplemente por dar resposta, sí que quedan facturas do ano 2024 por pagar, probablemente sea así de claro. O digo eu, no meu nombre, e no nombre de todo o goberno, é unha das preocupacións que temos ahora mesmo en riba da mesa, porque son unha cantidad de facturas que quedou de finais de ano,
que está previsto facer, bueno, probablemente xa poidese vir a este pleno, pero por motivos de baixas médicas no Departamento de Contabilidade non se pode traer. Desde esta semana aí traballando a través dun convenio interadministrativo con outra administración, unha traballadora xa hoxe, pois, por exemplo, se fixaron pagos por importe de 65.000 euros para pagar pois todas as facturas relativas a contratos hasta o mes pasado, o mes de abril. Para a semana contamos con pagar as facturas de OPI, pero quedanos traer ese pleno extraordinario que contamos con que sea pois nas próximas semanas, canto antes, porque xa digo, é unha das prioridades, eu creo que é a prioridade principal neste momento. Pois, se preguntamos xusto por eso, como sei que facemos o reconhecemento desta xudicial de derecho, estamos a mediados de ano casi, por eso. Totalmente. Por eso, lógico, era preguntar, que non sei se a cantidad de derecho, 300, non é esa cantidad, non teño ahora mismo aquí, pero desde logo non digo, a xudicial non, a mellor era a cantidad dependente, unha parte estará comprometida. Sí. Pero bueno, son cantidades e é unha cantidad que hai que abonar. E hai que abonadas e son xa bastante retraso. Vale, pues nada máis como. Queda dado conta. Mocións de... Bueno, perdón, catalogación de contas das resolucións da alcaldía editadas desde a última sesión ordinaria. Non sei se hai algo que comentar. Non. Partido Socialista, a nova. Depois pasamos mocións de urxencia. Por último, rogos para preguntas. Hai unhas preguntas registradas. Non sei se... Bueno, comentar. Son básicamente tamén os decretos que vamos observando, que era por ter máis información. Observamos que se contratou unha empresa para a organización das feiras de abril, a cal faturou 17.097,37 por servicios de organización. Entón, que si que vimos outros gastos das feiras, e vamos a ver que incluía esa organización. Sí, bueno, neste ánimo de tamén simplificar os traballos precisamente da contabilidade, que eu creo que é unha prioridade de todos. Eu particularmente miña tamén de que poida funcionar mellor. Eu creo que é un reto que temos pendiente, ver se se vai encaminhando. Non é deste mandato, creo que temos un problema xa que se van arrastando e hai que ir dando melloras. É verdade que canto máis se reduzan, digamos, o número de contratos, o número de procedementos, o número de pagos que hai que facer, pois máis ágilmente imos ir. Entonces, bueno, este mismo procedimento para as feiras de abril xa se fixo ano pasado con un importe similar. É un importe que se destina á organización e a xestión, evidentemente, non son 18.000 euros, 17.000 euros de organización, perdón, senón que vai o servicio de coordinación e xestión, as sinaléticas e gráficos entre o grupo Alborada, o diseño gráfico, os flybanners, a contratación de charlas que houve durante os eventos, os baños químicos, as lonas da carretera, a seguridade da noite por estar instalada a carpa, o material que se compra de señalización e serigrafiado, as mallas dos animales, os equipos de sonido e demais, a decoración de plantas que hai, as limpiezas da zona do recinto que se fan puntualmente durante as xornadas de festa, e despois estou lendo literalmente as partidas que ten a factura, as limpiezas, e despois hai unha referencia que son imprevistos que foron dedicados ao pago do transporte dos animais que viñeron para o día do domingo. Entonces, eso todos son importes, xa digo, o importe máis alto son os 3.000 euros, que son o que é a coordinación do que é o evento, a xestión das persoas que veñen, como se colocan, os días que están aí, botando un cable. Bueno, a partir de aí son todo as partidas que conforman este contrato que nos habita facer, pois, facemos un contrato en lugar de facer, pois, 10. Entonces, é por simplificar tamén administrativamente e económicamente, porque ao pagar, pagamos unha factura no país.
Ben, a seguinte pregunta, aparecen os decretos que se impuxo unha sanción en Xermán por obra de Galicia na que vostede tivo que pagar 2.400 euros por desatender os requerimentos. Non sei se Sí, pode explicar. aí deixei o expediente no despacho para dar de memoria para desculpar tirar. En julio do ano pasado tivemos unha inspección de Augas de Galicia. Eu creo que, non sei se xa faláramos desta sanción ou doutra, porque esta é de decembro. Houbera outras. Ou non sei se chegaron a falar desta ou non, porque había un decreto, creo que era, non se había feito pago no ano, quedara sin fazer o pago no ano 2024, non sei se falamos desta sanción. Esta, concretamente, é unha sanción, lóxicamente, sabemos que hai zonas no Concello de Valdedoura que están sin o debido mantemento, neste caso é en Xermán, eran as aguas residuais, o Concello fixo as alegacións que podía facer en canto nos chegou, que eran a realidade, non imos tampouco a inventar. Estáse traballando con Viacua para virtude unhas cantidades que adeudan e demais cuestións pendientes que poden coller ese mantemento. Para poder facer esa intervención necesitamos, porque agora, bueno, xa estivo o tenente de alcalde, ademais, no último mes na zona para ver de solucionar, hai que, se o facemos nós, por dotarnos de crédito, o dito fixemos as alegacións pertinentes, que son pois os traballos que se están facendo con Viacua para poder chegar a un acordo, pero, bueno, é verdad que levan moitos anos cunha falta de mantemento as instalacións de Portomouro, de Xermán, sobre Pontes. Sabíamos o que pasaba, por exemplo, cando chegamos ao goberno co tema de Portomouro tamén, en Rueiro. Entón, bueno, pois, obviamente, é unha mala noticia ter así as instalacións, e pois vamos a intentar durante este exercicio poder regularizadas, ben con acordos con esta empresa adjudicataria da zona, de parte da zona do Concello, ou senón pois con fondos propios, probablemente nese créditos extraordinarios, suplementos de crédito que teñamos que traer ese pleno, pois traer xa partidas para dar solución a este tipo de cuestións que nos preocupan. A ver, se era certo que os problemas que conhecemos todos, nós, de feito, no Rueiro, nós tivemos facendo esas xestións, pero a Galicia sempre daba un prazo contestando aos requerimentos. Nós temos contestado, xa teño, de feito, está na... Isto a sanción veo por non contestar. Non, está aí as alegacións presentadas, en data, está, bueno... Sobre ese punto xa contestamos, xa se contestou moito, pasa que nunca se fixo nada. Ese punto leva sin... Sí, pero leva sempre se propoñen as medidas, leva é raro que sancionen. Non, As medidas propostas que podíamos propoñer son os que comentei. Xa non aceptaron máis disculpas porque leva sin bombeo desde a época de Ramón Varela. O sea que nunca se deu unha solución. É verdade que había pouca xente enganchada nese problema, agora hai máis xente enganchada en Xermán e hai que dar unha solución definitiva. Estamos neso, pero é un problema que leva máis de 12 anos e que, lógicamente, eu entendo que medio ambiente se canse de que non déramos respostas. Esta inspección foi do plano anual de vertidos, ou do PTU, pero foi particularmente... Unha inspección que se fixo no mes de... É o plan de control de vertidos. Plan de control de vertidos no mes de... Pero ese plan leva anos, que digo, é moi raro que sancionen, si... Bueno, se non fos para copiar experiencia... Sancionaron ese, sancionaron na outra, sancionaron tamén na Sobrepontes. Sí, pero bueno, se non se poñen medidas ou se non se propoñen, pero eles dan un plazo para tomar as medidas. Bueno, para medidas, imagínome que no caso, non sei que medidas propuxastes vos no vosso goberno, pero en todo caso... Son lodos, Rafael, non sei que medidas... Non vou sancións. Vale, pero o que queres... Bueno, se pode fazer chegar a copia da delegación, máis do expediente. Sí, non, isto está, además está reflexado na propia resolución de sanción cando se entregaron os datos. Pasamos a seguinte pregunta, deste xa falamos noutros plenos, que hai un problema final na acabada por un terreo que hai en discusión se público ou privado, xa vendo o anterior mandato, non sei se tiveron algún avance máis ou alguna información. Bueno, foi un tema que
Como sabedes, a secretaria mesmo está por unha licencia de estudos uns días fora para un tema que está comentado con ela, solicitouse un informe especializado, da igual, deixe non é iso. Solicitouse un informe especializado a un letrado que nos asesora en determinadas cuestións de urbanismo. Estamos a espera de que se nos traslade. Eu agardo que poidamos dar unha resposta dun xeito ou doutro, pero unha resposta. Canto é eso? Digo, muy fácil. Haberá un mes así, aproximadamente. Vale, por último, se pode informar do período de medio pago a proveedores por ter unha cifra. Non pode dar o dato porque non tivemos forma de acceder ao aplicativo, o contable non está, a persoa que está traballando aquí non estivo prestando servicios, a secretaria non está e non podemos acceder ao dato para sabelo. O que iba a comentar é, pois, hai facturas pendentes de pago por un importe importante do ano 2024 que agardamos que nas próximas, eu creo que non deberíamos de establecer plazos porque sempre nos tendemos a equivocar, pero bueno, a ver se en 2 semanas podemos ter ese pleno, vale, para liquidar o 2024. Os contratos menores a día 2 fixos un pago por 65.000 euros, precisamente de todo o que estamos vendo dos contratos que viña aquí, por exemplo, das tiras de abril, foi pagado no día 2, as cuotas das asociacións de a Lingua, FEGAM, FEM e demais foron tamén pagadas no día 2, para a semana pagarán as de OPI. O dato non o podemos dar, pero si cae, obviamente, non bueno, é un dato importante porque faltan facturas de 2024. Algo máis? Nada máis. Vale, pois tendo todo por feito, a 21:32, levantamos a sesión. Gracias. Para